Desde o BNG exiximos que o Concello garanta que todo alumnado poida acudir ao servizo de comedor escolar desde o primeiro día e para iso o que debe é axilizar a tramitación das becas municipais para asegurar que antes do vindeiro 9 de setembro, cando se inicie o novo curso, todas as familias que solicitaron a axuda saiban se son ou non beneficiarias. Valorando positivamente que, despois de varios anos de insistencia, o Goberno de Abel Caballero atendese a proposta do BNG de adiantar o período de solicitude, que este ano iniciou o 1 de abril e rematou o pasado 4 de maio, o certo é que 4 meses deberán ser tempo máis que suficiente para cotexar a documentación e poder resolver estas axudas. 4.000 familias non poden comezar o curso coa incerteza de non saber se van contar ou non cunha axuda que en moitos fogares é indispensável para permitir que as crianzas poidan acudir ao comedor. Para o BNG, a burocracia municipal non pode privar as familias de menores recursos dun servizo esencial para garantir a alimentación dos seus fillos e fillas até que se resolvan estas axudas. Nin tampouco afogar económicamente as AMPAs que nos últimos cursos se viron forzadas a anticipar pagos a cargo dos seus propios recursos. Desde logo, non hai excusa para que o Concello da maior cidade de Galiza, cun orzamento de máis de 400 millóns de euros para este 2026, teña crianzas que precisan do servizo de comedor escolar sen poder facer uso del por culpa da lentitude na xestión do Goberno municipal.